A colaboración entre o Concello da Pobra, a Fundación Ría e o Colexio de Arquitectos de Galicia busca redefinir o futuro do bordo litoral do municipio a través dun concurso de ideas. Convocarase o próximo mes de xuño co obxectivo de elaborar un plan director para planificar o deseño e usos da fachada marítima. Xurde o que é este plan estratégico, este diseño do plan estratégico, porque no que é a fachada marítima do que o noso Concello reflexa moi ben o que é a nosa propia identidade, e é un espacio onde se concentran edificios de uso público, edificios de disfrute de toda a veciñanza, de ocio, temos Alameda, hoy tamén é unha vía moi importante para o desenrolo diferentes de actividades económicas. Non temos que esquecer que nesa zona está o mercado municipal, a Praza de Abastos, e que tamén é onde se celebra o mercadillo. Entonces, a partir de aí nos pareceu un proxecto moi interesante porque nos leva a diseñar de unha forma global, tendo en conta moitísimas variables, todo o que é esa fachada marítima. Como ben dixen antes, sin perder o que é a identidade, atendendo a criterios de sustentabilidade, a criterios tamén de mobilidade e, como non, que todos eses usos sean compartidos por toda a veciñanza de unha maneira colectiva, non? Abrir a Pobra ao mar co maior protagonismo dos peóns e do espazo público son algunhas das premisas das que parte este concurso, para o que o Colexio Oficial de Arquitectos prestará asesoramento técnico. Pola súa banda, a Fundación Ría estableceu os criterios para o deseño tras a coordinación cos diferentes axentes implicados que se reuniron periódicamente para afondar no proxecto. Unha vez que se acorda poñelo en marcha, a Fundación Ría tamén firma, e nós, o Concello, firmamos un convenio co Colexio de Arquitectos para que diseñen o que é a parte máis administrativa, eses pliegos administrativos, e incluso publiciten o que é o concurso. Eu asistín, porque isto xa digo que forma parte dentro de outro proxecto global da Fundación Ría, chamoume moito a atención que é un concurso que, aínda que se presentan o que poden ser estudos a nivel internacional, tamén participa moita xente moza, o sea, arquitectos xóvenes que salen recentemente o que pode ser da universidade e ven isto que pode ser, unha vía de mostrar a súa creatividade e encontrar tamén traballo, porque despois, como ben decimos, vai haber 3 premios, pero o primeiro vai ser o diseño do plan director con un coste de 60.500 euros, unha vía de manifestar o que son as propias inquedanzas e como eles ven tamén as vilas do noso país, non?